sacar unha solución a este conflito e aos despidos das compañeiras, que mañá podemos ser outros no resto da planta. Ojalá sea a última vez que tiñamos que salir por isto, porque parece mentira que estén xogando con nós como muñecos. Hoxe é un día de loita para defender os 32 postos de traballo das mulleres afectadas pola tiranía do presidente de Sogama e a súa política de mala xestión do vertedeiro e da planta de Sogama. Desde aquí, o que queremos comunicaros que a loita continúa, que hoxe é unha movilización para demostrar a forza que temos os traballadores e as traballadoras de Sogama e que vai a continuar hasta que as compañeiras sean recolocadas nos seus postos de traballo. Sepan que os sindicatos e os traballadores non nos vamos a doblar ante a política de enterramentos que está en decremento dos postos de traballo e da saúde nosa e de nosos fillos. Por eso, hoxe é un día que é o día de partida para máis movilizacións. Adiante, esta loita temos que ganala. Gracias.